Ola soñadoras e soñadores, hoxe imos falar de que facer cos restos de poda do xardín. Imos alá. Unha das cuestións coas que nos atopamos nos xardíns, cando podamos no inverno, no outono ou en calquera época do ano, é o refugallo vexetal. As dúas opcións máis comuns son botar o refugallo vexetal directamente ao lixo ou queimar a broza. Calquera destas dúas non é unha opción beneficiosa nin para o medio ambiente, nin para o planeta, nin para nós. Así que hoxe vou vos dar outras alternativas. Na natureza, cando un ser vivo, e neste caso un vexetal, morre ou unha das súas partes morre, esta parte se incorpora de novo ao ciclo de carbono. É dicir, no planeta Terra, prácticamente todos os seres vivos estamos baseados na química do carbono, e o carbono é o noso principal ingrediente. Así que esta folla, por exemplo, cando cae ao medio natural, vaise descompoñer e os seus nutrientes, os seus componentes van a incorporarse de novo ao solo, volvendo a nutrir aos demais vexetais que están vivos e cerrando así o ciclo do carbono. O carbono vai quedar retido no solo e vaise convertir de novo en outros vexetais vivos. Cando tomamos a opción de botar todos estes restos vexetais ao lixo, este lixo xeralmente vai a un vertedoiro. Un vertedoiro no que isto, en vez de descompoñerse por medio da acción dos fungos, das bacterias, das miñocas, de insectos comedores de madeira e demais, e incorporarse ao ciclo do carbono e ao ciclo natural, o que fai é apodrecer e despedir todo o carbono que está na súa estructura á atmósfera, contribuindo ao quecemento global e ao cambio climático. Se no canto de botar o lixo ao vertedoiro o que facemos é unha pía e lle prendemos lume para queimar a broza, que é unha práctica moi tradicional en moitos lugares do mundo, hoxe en día, co abandono do rural e co cambio climático, é unha empresa bastante perigosa. Moitos dos lumes que acontecen non só aquí, sino en California, en Australia, en outros lugares do mundo, son derivados de queimas de broza descontroladas. A queima de broza, ademais, como é de xeralmente non só partes marróns, partes secas, sino tamén parte verde, isto que fai é que a combustión sexa moi deficiente e que esteamos eliminando ao aire, á atmósfera, gases bastante nocivos. Entón, cales son as nosas alternativas desde o punto de vista permacultural ou de agricultura rexenerativa? Pois temos varias. En primeiro lugar, toda a parte leñosa das plantas que cortemos podémola utilizar para leña. As partes leñosas podémolas deixar a secar e despois utilizar para queimar pois na churrascada, na estufa, na cheminea, sempre cando non sexan resinosas. As resinosas sí que nos valen para facer, por exemplo, un lume de churrascada, pero non no que cociñamos, sino o lume en verán, por exemplo, na zona do comedor exterior, pois poñemos un lume para estar confortables. Os americanos e ingleses chamanlle campfire, non? É como o lume no que estás falando ao redor, pois falando, cantando, comendo, e é moi agradable. Pódese usar para eso. Sempre que sexa resinosa as demais, pois para a calefacción, para a cheminea, para o que queiramos, para cociñar. Outro uso que lle podemos dar aos tocóns grandes de leña que non nos sirvan para queimar é botalos no fondo dos bancais que vayamos a facer. Así necesitaremos menos compos e menos terra para encher esos bancais e todos estos tocóns tan grosos se van a ir descompoñendo, estos irían ao fondo e se van a ir descompoñendo pouco a pouco, aportando nutrientes de xeito lento e vamos a cubrir todo un volumen que de outro xeito teríamos que poñerlle compost. Así que se ides facer un sistema de bancais e tendes tamén restos de poda que non vai a desqueimar,
podelos poñer no fondo do bancal e aforraredes compost e tamén aforraredes pois abono, porque eso vai aportar un montón de nutrientes. Coa ramallada máis fina, que non vale para a leña, podemos facer un montón de cousas. Por exemplo, podemos facer chop and drop, é dicir, facer un compost in situ, trocealo coas tesoiras de podar e botalo directamente naquel lugar onde necesitemos aumentar a materia orgánica. Vedes, é moi sinxelo, cas tesoiras de podar vamos cortando en trozos que non teñen por que ser regulares. Vamos cortando en trozos que se van a descompoñer moito máis rápido. Estas tesoiras necesitan limpado. Vamos a descompoñer isto, se vai a compostar in situ no mesmo lugar onde necesitamos a materia orgánica, pero ao trocealo vai ser moito máis rápida o proceso de compostado. E isto se deixa caer xa directamente no lugar onde queremos aumentar a materia orgánica. Mirade, neste caso sería, pois aquí, nun chan que está bastante degradado, pois vamos botando todos os restos. Non ten por que ser só ca ramallada, podémolo facer tamén cas partes verdes. Podemos facer o mesmo cas partes verdes, por exemplo, das tullas. Vedes, o facemos así dun xeito, pois así de calquera xeito. Vamos a... Estas tesoiras son prestadas e están... Estas tesoiras necesitan unha posta a punto, pero facedevos unha idea. Vamos cortando todas as partes verdes e despois seguimos con estas. Pois máis fino, mirade, as flores de hortensias e os talos. O imos procesando todo así, o deixamos xa caer no lugar. Ou o podemos deixar caer nun capacho e despois levalo a aquel sitio onde necesitamos. Estas plantas que podamos para o inverno, pois igual. Todo isto a ir picado vai ter un proceso de compost moitísimo máis rápido. Se tedes trituradora, pois fantástico, xa o facedes ca trituradora, pero se non, este método funciona. Con este tipo de ramallada, restos de poda que ten ramificacións, se ides, por exemplo, plantar chícharos guisantes, é xenial, se son de mata baixa, se son dos que non levantan moito do chan, pois é ideal, por exemplo, botades aquí a voleo os guisantes, tapades con un pouco de compost e despois directamente espichades estas ponlas, esta ramallada, esparcidos, digamos, por toda a superficie onde van os guisantes, e os guisantes van a utilizar isto de guía, van a trepar por aquí, se van a manter ergueitos, e por outro lado, por outra banda, isto xa vai a ser disuasorio para que os paxaros non veñan a papar a semente mentras non xermina. Entón, efecto disuasorio para os paxaros e sostén para os propios guisantes. Así que é outro xeito de aproveitar toda esta ramallada fina de restos de poda. E que facer se non queremos facer compost in situ? Tamén podemos ter unha composteira na casa, no xardín, que moita xente a pon, por exemplo, con 3 palets, como a min, ou colle unha das que reparte o Concello ou a Deputación. Pero, e se non queredes ter composteira, ou aínda non a tendes, ou non vos cadra no voso xardín, o deseño que tendes ou o que sexa. Se enchedes capachos ou bolsas, se son de plástico xa sabedes reutilizade, con, por exemplo, todas as follas, e xa tendes todo con triturado, non queredes botar máis materia orgánica porque xa non necesitades, bueno, pois todas estas bolsas que teñades de refugallos que vos non queredes para o voso xardín ou vosa horta, porque xa tendes demais, aínda que para min nunca se ten demais, pero se non queredes telo nin en compost in situ, nin en nunha composteira na vosa casa, preguntade por que hai composteiras da Deputación ou dos concellos comunitarias en moitos lugares de Galicia. Entón, simplemente ides alí, botades o voso refugallo orgánico, e normalmente as mestras composteiras xa teñen fora unha bolsa con compost xa maduro
que os veciños poden utilizar nas súas hortas e nos seus xardíns. Entón este é un xeito de que toda esta materia orgánica, que é carbono, non vai á atmósfera en forma de dióxido de carbono e empeore o cambio climático, sino que se incorpore de novo ao ciclo de nutrientes da natureza, que se incorpore de novo ao solo e que deste xeito reteñamos o carbono do CO2 nas plantas e no solo, mitigando así o cambio climático. Recordade que os vertedoiros son unha parte moi importante da ecuación do cambio climático e xa vedes que, polo menos, cos refugallos do xardín e da cociña temos moitas solucións. Así que, nada, vamos a seguir procesando todo isto. Neste caso, nesta finca non hai composteira, así que nos vamos directamente á composteira comunitaria e a seguir co ciclo do carbono. Agardo que vos gusten estes consellos, soñadoras e soñadores. Veña, vémonos, bicos!